Como dixo o amigo Rafa, nos empezamos, que tampouco leva moitos anos, porque é sempre como Pablo Quintana que nos dá moi voltas, pero bueno, nos empezamos nos anos 90 co tema da música tradicional e a xiña no 94 pois nos interesou moito o tema da investigación etnográfica e tal. E ao principio de todo casi pois topamos de casualidade precisamente como unhas referencias de Faustino Santalices, de que tocaba a gaita pechado, e nos como estivemos tocando con xente de Xixón, particularmente asturianos que tocaban a gaita pechado, pois foi algo que nos chamou moita atención e conhecimos de casualidade pois a un sobrino que foi sobrino de Faustino Santalices, que tiña os discos de zanfón e todo isto, e por aí empezamos a tirar un pouco do fío da figura de Santalices. Logo xa, uns anos despois, tivemos a sorte de coñecer ao fillo de Faustino Santalices, a Eva, a súa muller, a toda a súa familia. A verdad que iniciamos unha relación de amizade moi fonda, moi profunda, de moito maravillosa. E accederon, deixaron acceder con total generosidade a todo o arquivo que tiña conservado o fillo de Faustino Santalices, con moitísima documentación do que fora recopilando o seu pai durante anos, pois as gaitas que conservaba do pai, a zanfona, e non só iso, senón tamén toda a memoria viva que tiña Faustino, fillo do seu pai, porque dende que era cativo acompañárao a todos os sitios onde iba o seu pai. Como contaba el, pois metía o debaixo da capa moitas veces e acompañaba dende pequeno os faladoiros a todo tipo de sitios, e logo tamén soupo proseguir cas inquedanzas científicas, artesanais, a curiosidade manual que tiña o seu pai, e de feito axudoulle tamén a parte a nivel musical, pois acompañando, tocando tambor, tamén a facer gaitas, a avanzar as zanfonas e todo ese tipo de cousas. Entón, desde o principio, xa, pois, aparte como somos de Ourense, pois, como dicía Rafa Quintía, é outro tema, pero Manuel Blanco Masanta tamén era de Ourense, nos, en certo modo, en vez de todas as nosas investigacións, en vez de andar por la lista adiante, pois decidímonos enfocar máis o que nos quedaba un pouco máis cerca, da que Faustino daquela vivía en Madrid, o sea que tan cerca tampouco estaba, pero bueno, logo xa veuse a Pontevedra e entón xa nos quedou un poquinho máis perto, non? Pero bueno, interesou sempre reivindicar todo o que era Ourense, a significación de figuras en Ourense como Faustino Santalices, o seu fillo, e sobre todo que seguimos pensando que Faustino Santalices a nivel da zanfona é un referente fundamental que ainda hai moito que investigar e que traballar, pero poder ver. Froito de todas estas axudas, nos estamos colaborando un pouco, e colaboración, pois saiu a exposición que fixemos que xa estuvo 2 anos, unha en Ribadavia e outra en Ourense, e estamos esperando ver se funciona un pouco máis por máis localidades, pero bueno, pillamos un pouco o tema da crisis e isto parou un pouco de todo, non? E tamén xa fixemos un congreso sobre Faustino Santalices que intentamos dar a coñecer por todo o material que había a nivel particular conservado a familia, pois intentar darlo a coñecer para que sirva de fonte de información para que todos os investigadores futuros podan
investigar, discutir alrededor de todo o que é a zanfona, a gaita, todo o que era Faustino Santelices. Xa sin enredarme máis, pois Faustino Santelices, por se alguén non sabe moito quen foi, naceu en Valde no ano 1877. Asiña, bueno, estudiou en Ourense, despois licenciouse en Santiago de Compostela en Dereito. Asiña acabou un posto de funcionario no ano 1903 no que se chamaba Ministerio de Gobernación, o sea, que era o Goberno Civil. Uns anos despois, no ano 1924, xa accedeu ao cargo de secretario do Goberno Civil e estuvo de secretario de Goberno Civil moitos anos, hasta que se xubilou no ano 1943. Casou con Rosa Muñiz Casademont, que era de Ribadavia, e tivo 3 fillos, que foron Elvira, Faustino e Irene. Faustino foi un pouco que seguiu a vena toda artesán digamos, de quedanza casi renacentista de facer múltiples cosas a nivel de artesanía. Estivo en Ourense, despois que a Guerra Civil xa marchou de Ourense, en Ourense botou 20 e tantos anos, e despois estuvo en Valladolid, Barcelona, e recalou en Madrid no ano 43, que foi onde viviu hasta que se xubilou. A nivel musical, pois foi gaiteiro, aprendeu a tocar con gaiteiro de Penalta, pero despois asiña caeu nas súas maus, empezou a escutar referencias do que era a zanfona, un instrumento misterioso que estaba prácticamente desaparecido, que andaba nas mãos dos cegos, e el propúsose restaurala, atopou restos de desfeitos de zanfonas, e el teimou hasta que conseguiu restaurala e volver a afinar unha zanfona e volver a tocar con ela. De xeito que no ano 1929 gravou os primeiros discos de zanfona, prácticamente o que é interpretada e cantada, que foron gravados en Ourense, xunto tamén gravou naquela mesma xornada os discos de gaita, de dúo de gaita con Modesto Sánchez, que foi cando se gravaron tamén os gaiteros de Solteiro de Montes. Aparte deso, fixo unha labor importantísima de divulgación da música tradicional galega, con charlas, conferencias por toda a España, por toda a península, mesmo radiofónicas, con participacións en prensa, con polémicas incluídas, e aparte deso tamén empezou a unha súa faceta de artesán, e que é moito o que hai que contar a Santelices. Cando empezamos a apuntar o meu irmão e eu, dicíamos, podemos estar falando horas e horas, pero se vamos falar do logo, pero claro, por lo menos para que o auditorio sepa un pouco de onde vimos, pois queríamos falar un poquinho do tempo. El aprendeu tamén a facer gaitas, foi o primeiro constructor científico de gaitas galegas, prácticamente, porque fixoas con calibres perfectos, medidas de todos os buratos, e que a zanfonas exactamente igual, dedicouse a restauralas, hasta que no ano 1952, pola súa iniciativa, gracias ao mecenazgo, pois fundouse o taller da Diputación de Lugo, onde continuouse a labor de fabricación de gaitas e zanfonas con Paulino Pérez, Jesús Pérez e logo actualmente Luciano Pérez, e gracias á fundación dese taller, pois foi co que espallouse, digamos, en toda Galicia, pois todo o resto de artesáns escolas que houve. E, bueno, xa creo que con isto sale unha pequena semblanza do que supuxo Santelices, e tamén todo isto non só era intérprete, senón tamén adicouse a investigar os temas da música, un pouco recoller tamén repertorio musical tanto de zanfona como de gaita. O mellor tamén estou falando da zanfona e a xente non sabe moi ben que é unha zanfona, aunque, bueno, xa viste de funcionar ali. Organolóxicamente falando, pertence aos instrumentos cordófonos, porque o son produce unha corda frotada. En vez de como no violín, que é un arco, é unha roda. E logo é de corda pulsada porque ten un mecanismo de teclas que é o que pulsa as cordas ao accionar o manubrio. A tipoloxía das zanfonas galegas é moi característica e, bueno, ainda está pendente unha investigación exhaustiva de todos os modelos que se conservan,
pero é conforme o modelo que se ten atopado, se pode dicir tradicional, conforme a guitarrada, ten forma de cuña, ten 3 cordas das cantantes, o sea, que dan a melodía e 2 que fan o bordón. O bordón é a nota pedal, o que fai que se escoita por debaixo da melodía. Despois, en vez de ter ouvidos arriba, como ten os belís, ten un burato lateral, na tapa lateral, que non se sabe moi ben se ten funcións de ouvido. Eso, máis ou menos, o que se pode contar dela. No século XIX estaba prácticamente desaparecida, hasta que caera, digamos, nas maus dos cegos. Antes, pois, en teoría, hasta o século XVI, tocaban os sobrares, pero logo empezaron a tocar os cegos e un pouco cando a recuperar os Santalices prácticamente non había casi xentes a que tocase, porque, bueno, eran bastante complicadas de afinar e de construir. E, bueno, xa pasando a falar un pouco bueno, tamén as zanfonas galegas se caracterizan porque eran moi robustas de fabricación. Non eran como as zanfonas existen prácticamente por toda Europa, é un instrumento típico de Europa occidental, e as galegas eran moi robustas, se cree que era porque como se empregaba moito a intemperie e viaxaban os cegos con ela, pois tiñan que aguantar un mal tempo, tiñan que aguantar golpes e o que pasaba. Nos, entre as cousas que tiñamos previsto falar hoxe, era máis ou menos do número de zanfonas que se considera que pasaron por as mãos de Santalices. Según o fillo, pasaran, según Faustino Santalices Muniz, o fillo de Faustino Santalices Pérez, pasaron por a mão do seu pai 30 zanfonas aproximadamente. 30 zanfonas que restaurou, que moitas delas procedían de toda a Galicia, vamos. Despois, sí, foi a partir do ano 1952, cando se fundou o taller de Lugo, cando sí que encargaron a Jaime Solá, que era un luthier que afincado en Madrid, a concepción dos planos dunha zanfona para facer unha zanfona inteira. Foi a partir do ano 52 cando empezaron a facer. Curiosamente, o destino das 2 primeiras zanfonas que fixeron no taller de Lugo non se sabe ben que pasou con elas. Porque, bueno, Santalices seguía vivindo en Madrid, que viviu hasta que faleceu ali no ano 1960. Levaron as zanfonas dentro do taller de Lugo a Madrid para que Santalices as engordara, aparcaron o coche diante do restaurante da Peña Gallega e deixaron as zanfonas na vaca, comeron, beberon e, claro, logo cando saíron, pois as zanfonas doaron. Seguramente o que arrobou nin sabía nin que era, nin pa que valía, e vete a saber onde acabaron. É un dos grandes misterios que hai alrededor de Santalices. Nos, botando contas, bueno, hai cálculos aproximados das zanfonas que andan por aí. Xulio García Bilbao comentaba que el ten investigado como alrededor de 18 zanfonas. Nos, botando cálculos, casi só as que sabemos que pasaron por mãos de Santalices pode que cheguen a 15, as que nos coñecemos, temos referencia directa. Un detalle moi curioso que amosa a personalidade de Santalices era que el levaba nota nunha libreta de todas as gaitas, zanfonas e palletas que fixo e que vendeu desde o ano 1928 hasta o ano 1954, o que indica a minuciosidade do seu traballo. Tamén dicir que supuña casi a metade do soldo anual, o sea, do dinheiro que ele gañaba anualmente. Temos que pensar que era funcionario, pero ainda así os ingresos como artesán eran realmente importantes, o sea que lle daba un valor importantísimo na súa faceta de artesán. Pois ben, na libreta que chamamos na libreta perdida de Santalices, porque apareceu
cando foi o Congreso, que fixo Iván Area a ponencia sobre ela, aparecían documentadas 5 zanfonas de Santarices. Unha que vendeu no ano 1936 ao Museo del Pueblo Español, que hoxe en día está no Museo Nacional de Antropoloxía, a vendeu por 450 pesetas. No ano 43, poucos anos despois, a vendeu outra por 1250, o sea que xa lle subiu bastante. Non con a quen a vendeu, pero xa no 51 vendeu outra por 2000 pesetas ao taller de Lugo, coincide máis ou menos que a época da fundación do taller de Lugo, o sea que seguramente vendeu a él, porque é xusto cando vendeu o torno, tamén o taller, ferramentas, tambor e tal. Logo aparece unha no ano 52 que a vendeu a Antonio Fernández de Vigo, que era o que fundou posiblemente, penso, o de Pescanoa, seguro que fundo. O que pasa que Antonio Fernández hai moitos, entón non estou totalmente seguro. Pero, bueno, e despois unha zanfona pequena no ano 54 que só vendeu por a nada despreciable suma para a época de 7.000 pesetas. En total, pois, fixen aquel reconto do todo o diñeiro que vendeu, xa que, en efecto, Iván, no seu día, era vender a 98 gaitas, que eran 89.000 pesetas, 41 punteiros, 4.689 pesetas, 4.694 palletas, que se dice pronto. É un detalle tamén moi importante, porque pensábamos que Rubén, San Rubén foi o primeiro palleteiro de facer palletas en serie, que hasta dicían que hasta o can na casa de Rubén facía palletas, era o que se contaba. Pois Santarices fixo 4.694 palletas. Eu non sei se a familia a tiña facendo palletas tamén, pero seguro que tiña alguna persoa subcontratada para ir tamén facendo palletas. E, finalmente, a 5 zanfonas. Logo, non sei se queres que empezar a falar das zanfonas que conhecemos ou sigo aquí. Bueno, hai zanfonas en Madrid, como as dúas que ten Eduardo Paniñado, o famoso músico medieval, de música medieval, ou tamén Ismael Peña, o famoso cantante e folclorista que fixo o programa de la banda del Circuito, na televisión española, que precisamente levou a Faustino Fillo unha vez o programa. Tamén ten unha zanfona, e destas zanfonas non sabemos se pasaron polas mãos de Santarices ou non. Dice, que o conta Antón Xoane, que as zanfonas que pasaron polas mãos de Santarices, e logo o de la conta do irmão, tenen números romanos debaixo das teclas das zanfonas. Non é un dato que teñamos totalmente corroborado, pero si é certo que, como veremos, aparecen zanfonas con números romanos. Será en Galicia, así tenese documentado entre alrededor de Saneco Rubío, que está por aí atrás, ten tamén que é artesán de zanfonas, ten tamén documentadas bastantes zanfonas. Hai, pois, máis ou menos, as que se sabe, todo o mundo coñece, pois son as 7 que hai aquí no Museo de Pontevedra, unha en Lugo, unha que ten o coro de Cántiga da Terra, logo hai dúas en Vigo, unha en Lugo, pero, bueno, non xa podemos avanzar, que xa coñecemos algunhas máis que non aparecen nin na libreta de Santarices, nin tampouco están documentadas por aí. Entón, o que falamos moitas veces é que é necesario estudiar analóxicamente as zanfonas que hai en Galicia para saber ter unha base científica sobre que tipo de zanfonas estaban aquí e ter un coñecemento profundo do que é o instrumento en sí. Con isto tamén quero acabar falando dun tema que moitas veces é moi discutido, que é o papel da esencia individual antropolóxicamente falando, no tema da produción da cultura, vamos, porque moitas veces se fala, sobre todo dende a época romántica, que cultura que é unha cosa informe ás culturas. Bueno, os antropólogos levan anos peleando para facer unha definición de que é cultura, xa que non vamos por aquí a definirla, pero sí que dende o que se acuñou o concepto de folclore
pois se falaba como que era a cultura algo informe, que se forma, que, bueno, que o pueblo, así, en as tracto, en consulto, que fai a cultura, pero dende fai uns anos a esa parte se está falando moito da importancia da esencia individual, o sea, dos individuos, das persoas, na conformación da cultura de calquera sociedade. Fai 200 anos, pois claro, eso era moi difícil de constatar porque non quedaban registros de quen fixera tal invento ou tal música ou tal outra, pero desde o século XIX a esta parte sí, e evidentemente no caso galego, pois, por exemplo, que xente como o prefecto Feijóo, Avelino Cachafeiro, ou no caso este particular, Faustino Santanices, son figuras fundamentais que definiron dun xeito moi particular o que logo veu sendo a cultura galega, en este caso no aspecto musical. E, bueno, queres empezar a falar? Eu vou seguir falando un pouco de novos achados tamén. Un comentario, se en alguna cousa que faremos Pablo ten preparado algo, nos dice, corta que por aí vou falar eu despois, entonces para non pisarnos, porque ahora que non nos pisamos moi de acordo tampouco nas cousas que vamos a falar. O mellor só pisei e non me costou. Bueno, dentro de... Nos interesa sempre moito, a veces un pensa que xa está todo inventado, que xa está todo investigado, e cada sitio que te metes a profundizar un pouco daste conta de que va. Cualquier cousa que queramos coller, cualquiera de nós podemos estudiar o que xa se fixo, o que queda por facer, e cuanta máis volta diremos vamos a seguir atopando cousas, non? Eso é unha cousa que nos interesa sempre, porque nos, por exemplo, en o asunto de Roma Santa, pues pensábamos que xa estaba todo feito, e cando te podes a repasar libro por libro ves que cada un copiou o que puso o anterior, e que fora de ir trasladando informacións manidas e repetidas, pouca xente se molestou en ir ás fontes e seguir buscando. Entón, en cualquier cousa sempre é importante. Nos, por exemplo, nas búsquedas, digamos, sempre de información oral, alguén che comenta, presentarse, que me fala unha zanfona e tal, temos atopado, por exemplo, esta primeira zanfona que me preguntaba outro día Xaneco quen fora o cego que a tiña, me contaron, contendo un papel, levo 2, 3 días buscando papel, non encontrei. Bueno, sí que apareceu en Viduedo, na zona de San Cristóbal de Cea, pero que o cego en concreto que atocaba era viña de Portugal. A nos encontramos en Chaguazoso, que era na mezquita, saindo xa de Ourense hacia Zamora, na casa dun señor que tiña, bueno, dedicábase un pouco a coleccionar moita xente, toda clase de trebellos, e a zanfona, cando a vimos, bueno, estaba bastante destrozada. Nos pensamos bastante se comprarla ou se pedirle ou que facer. Cando falamos con Pablo Carpintero, dixo, non a compredes, que se metedes unha casa a polilla vos acaban todos os muebles, pero bueno, ao final comprámosla igual. Isto é como estaba a zanfona. É unha zanfona diatónica, só que ten unha fila de teclas, está bastante desfeita a poliña. Xaneco empezou a restaurarla, fixo xa unha limpieza que se aparece outra cousa, e o noso interés de tela, aparte de, bueno, unha zanfona máis dentro desas 18 que se coñecen, que quen queira pode sacar medidas e estudiala, ten unhas características que nos comentaba Xaneco que eran bastante interesantes, por exemplo, o que son as madeiras, pues son bastante finiñas comparado coa zanfona esa robusta que comentaba Félix, que hai outras zanfonas que son máis tocho, digamos, para aguantar, esta é bastante finiña. Así está, se rompeu. Ese é o clavixeiro, o teclado. Iba claveteado o teclado desde a parte inferior, como os clavos que comentaba Xaneco, que seguramente sería máis ben un refeito posterior. Este, en principio, non vamos a restaurar moito cando a nosa idea é que se conserve bastante o aspecto original. E tamén comentabas tú, Xaneco, que teña de característica peculiar que non leva unhas varas moi grosas na tapa da baixa, non? Non leva ninguna. Un alma, un apoio para a alma. Sería Sí.
Pois esta, digamos, esta zanfona, nosa primeira referencia foi no 2005, o sea que en Santarizo se encontraba zanfonas en 1898, pero non seguimos encontrando zanfonas no 2005, que esta compramos no 2011. Había unha cousa, unha curiosidade que ao final non puse na foto. Cando ele se puso a limpar a zanfona, resulta que as teclas tiñan esos números romanos escritos por abaixo que no estado no que estaba inicialmente non se tiñan. Entonces nos entrou a dúbida, esta zanfona mellor chegou a restaurar as Santarices tamén, ou é que os artesáns antigos pues, tiñan ese costumbre de poñer números romanos ás teclas. Pois iso habría que non sabemos, habría que estudiar as outras zanfonas que non tuvieran pasado polas súas mans para comparar e saberlo. Outra zanfona que esta tampouco sabemos onde estaba é a zanfona do abogado Vidal Pazos de Vigo. Está bastante mellor conservada. Esta é a que en 1943 aparece na libreta que lle ven de Santarices a alguén, e esta de Vidal Pazos. É un detalle da montura de arriba do cravixeiro e da roda. Esta é a carta que Modesto Sánchez ya mandaba ao abogado. Modesto Sánchez era o gaiteiro parella de Faustino Santarices, e digamos que foi ele pola súa xestión pola que se fixo esa venta, non? Esta zanfona aparece en concreto, por exemplo, hai unha postal moi coñecida dunha zanfona de Santarices feita no 29 de Foto Pacheco de Ourense, e é esta mesma que estamos vendo aquí de Vidal Pazos. A última zanfona da que supemos é a zanfona dos fondos da Marquesa da Tralla Bermeja de Ourense, que os fondos desa Marquesa pasou a unha fundación. A fundación xa non sabía que tiñan zanfona, non lo dixo un organista da Catedral de Ourense, mira que en tal sitio tiña a zanfona, e non desaparecía. Agora que a crisis, por lo visto, con Caixa Nova, tiña fondos da fundación depositados nunha nave, como les interesaba deixar de pagar a nave e o alquiler, etc. Dixeron, temos que devolver toda esta cacharra que temos ali. E apareceu a zanfona. Estaba ali, e xa lle devolveron agora a principios de 2013. A Marquesa Tralla Bermeja, que é a Angelita Varela, que non le conocía en Ourense, pois encontra unha persoa que faleceu no ano 55, máis ou menos coetánea a Santarices, pois moi coñecida polo mundo social e cultural de Ourense. Estos son varios detalles do estado da zanfona, estaba bastante ben. Un cordaxe original. Esta foto é a zanfona anterior, que vos contaba, que era unha postal de Santarices. Da zanfona de Vidal Pazos era esta, que pasa que a tiña descolocada. Outra curiosidade que encontramos recientemente tamén este ano se discute moito, por exemplo, se Santarices chegou a ver un cebo ou non chegou a ver, se ele se inventou a música que facía ou se non a inventou, porque hai moitas veces a costumbre, temos a manía esa de que cando hai un mito, en vez de decir vamos a ver por que esta persona lle dan tanta importancia, a veces parece que a xente nos dedicamos a ver quen chimpa primeiro esa persona. Entonces hai xente que dice que Santarices non era alumno do gaiteiro de Penalca, porque o gaiteiro de Penalca non existiu, hasta que despois de investigacións de outra xente demostrou, incluso con partida de nacemento, de función que era ese gaiteiro, o cual parece increíble dudar da palabra da xente e darle a volta a tortilla, ter que demostrar as cousas. No caso de Santarices, ele non dice que aprendera a técnica de zanfona de ningún zanfonista, pero sí que fala de cebos que lle transmitiron pues, como se lle puña a ludra lá de ovella pues, nas cordas para tocar, etc. Co cual, seguramente pues, tuvo que ver a un cebo zanfonista na súa zona pues, de xoven ou cando fora. Isto aparece un artigo que se chama Dos notas orensanas na revista madrileña Cosmópolis en agosto de 1929, e aparece unha foto dun cebo que é esta, que se chama o cebo da sinfonía, que é un poquinho máis cerca. Esta zanfona se parece moito a todas as outras que vimos vendo, se parece moito a zanfona anterior, se parece moito ao que expoño despois, que está no Museo Arqueolóxico de Ourense. Aí o vedes un poquinho máis cerca. E a foto a fixo Samaniego, que foi un fotógrafo moi coñecido en Ourense, que se sabe que estaba ali sobre o ano 15, creo, e que nos anos 20 finais
marchou para Hollywood, incluso chegou a ser director de fotografía nunha película. Entonces, non sabemos moi ben como chegou a foto a Madrid, foi colaborador de revistas como Blanco e Negro, de madrileña tamén creo. Entonces, supoño que tería un fondo fotográfico que fixo en Ourense cando, na súa época de estancia en Ourense, e despois tirou do fondo o mellor para ilustrar outros artigos en Madrid. Entonces, ese un cego de Ourense, tamén temos outras referencias, por exemplo, de López Cuevillas, que falan dun cego tocando a zanfona con a romería da Saínza, ainda que non temos documentadas, pero sabemos que tamén era da mesma época. Pues seguramente Santalices sí que tuvo a visión directa por los cegos músicos tocando el instrumento, ¿no? Esta zanfona está no Museo Arqueolóxico de Ourense, está dos Santalices ao museo no ano 1909, e se os fixades, a ver se vai para atrás, é moi parecida, por exemplo, a moldura, ten a mesma unha raíña moi sincera no centro, ten moitos detalles que son moi similares. Bueno, outro detalle xa, así un pouco das últimas imágenes representacións zanfonistas que nos ten aparecido, que son unha postal de Foto Ferrer que ilustra tamén o papel das charlas, que é esta. Ao ser unha postal de Foto Ferrer, seguramente a miña opinión que pasa moitas veces é que fan este tipo de retrato a pluma ou así, que o copian dunha foto que sacaban anteriormente, porque temos outros casos de fotos de flautistas que fixeron depois unha postal posterior, que non pasa que a foto non a temos visto. E ten a curiosidade de que o cego está diante do Palacio Fonseca en Santiago, e esta zanfona é unha zanfona violín que fixo unha reproducción Xaneco e incluso restaurou a zanfona original, pero que eu non sei moi ben de onde viña. Se podes comentárnoslo. A zanfona violín A violín é propiedade de Mingos. É propiedade de Mingos. Mingos de Melide. Está na familia desde os anos 1920 aquí. De Melide. Pois isto é unha postal que nos chamou a atención cando o Félix pasa o día buscando en todo o colección por aí, zanfona, non sei que, tal e cual, e aparecen estas cousas. E cando chegou a zanfona violín, pois nos chamou bastante a atención. Bueno, dentro das novedades, non sei como vou de tempo, abreviadamente. Non só aparecen documentación interesante relacionada con Santalices, sino tamén aparecen grabacións inéditas que non están nas grabacións históricas. Por exemplo, a familia en Madrid recuperou Faustino Santalices Fillo, pois non fai moito, unha nana que se chama Nana Viento del Norte, que estaba grabada nun disco Pirar francés que non pusimos datar porque contactamos que a casa non sabe, non é unha grabación comercial, unha grabación caseira, e non sei se podes dar aí o play ali no mando. É a grabación sin par, tal cual. Nana Viento del Norte. Llamo y llamado de grito de un pollo, Dios que muda, que mueve robo, para no andar que está franca un pollo, perdo un grupo, atranca un cubo, dorme los menos, dormirás tú.
esta non sabemos de que era, porque no disco non pon nada de... non ten un tipo de referencia, ten un código viral, tal, e estive na Francia con código e non saben en que ano pudo salir esa grabación. O único, o que empezou a comentar Félix. Sí, o que empezou a comentar Félix. Faustino Santarices colaborou con un músico argentino, creo que se chama Isidro Maístegui, moi amigo del, que hai varias referencias en prensa nos anos 50, varios artigos de que estaba enamorado da música galega, da zanfona, e que vía que era moi interesante e moi útil a zanfona para a música de películas, por exemplo, ¿no? Entonces, despois vou a comentar unha película na que tamén puso a música e na que sale a zanfona de Santarices. Entonces, como titula o Un Aliento del Norte, eu a relación que vi foi Maístegui participou tamén nunha película que se chama Aliento del Norte como, bueno, músico, como director musical, vamos, e nesa película aparecen moitas grabacións de Santarices dos discos comerciales de Santarices. Ao mellor, en un momento dado, Santarices propúsolle gravar esta nana ou incluída en algún momento da película e ao final non saliu. Esta película é do ano 1954. A outra película na que tamén atopamos o ano pasado, música de Santarices, foi na película Sonatas de 1959, Aventuras del Marqués Brandondín, dirixida por Juan Antonio Bardén. Tiña a Fernando Rey, Francisco Rábalo, entre os grandes actores. Nesta peza, nesta película, aparece unha escena na que hai uns soldados que se esconden entre unhas árbores ao lado dun carrocho porque sinten que chega a Santa Compaña. Entonces, escoitan un ruido e acompañando a Santa Compaña ven a zanfona de Santarices tocando un anaco como dunha ala e logo a marcha de Santa Lucía para Arraio. Eso vamos a respetar ahora si funciona el libro. Pero que hai? A Santa Compaña, a esta antigua compaña son as almas en pena, son as auténticas ánimas do purgatorio, e son os mortos que levan os vivos. Ai, coitados, non oís. É a Santa Compaña, vai ver esta vera de rodillas, mirar as ánimas e atar todos. Santísimo Cristo, na lanzada, protege-nos, Señor. Santa María da Santa Santa, libre de mortal, e Señor Santo, este era un anaco tocado por Santarices, porque tamén houve quen dixo, bueno, a película do 59, el morreu no 60, seguro que non foi o que grabou. Pois eu estou convencido de que sí, porque está grabada tamén a mesma peza tocada por él no ano 49, que se pos unha ao lado doutra. Os adornos, a afinación da zanfona están exactamente igual, hai 10 cents de diferencia dunha grabación a outra, incluso é posible, na minha opinión, que grabara o mismo día as distintas tomas, non? Seguro, eu estou casi convencido de que hai máis grabacións de Santarices, pois o mellor nos fondos desa discográfica, o sea, esa empresa cinematográfica, porque non creo que Maístegui fixera sentar a Santarices diante dun estudio, preparar un estudio para gravar 30 segundos de zanfona e despois decide vaite para casa. E se interesaba a zanfona como recurso para as películas, pois aproveitarían e gravarían outro tipo de músicas e aproveitarían para gravar máis pezas para outras películas. Outra sorpresa tamén que tuvemos remexendo sempre nos fondos que ten a familia Santarices Muñiz sobre Santarices, pois estes días, cando nos preguntaba tamén Pablo Quintana sobre que tiña escrito nas súas anotacións Santarices sobre os cegos, a verdade é que sobre os cegos non ten casi nada, ten un par de cuartillas. En cambio, sobre as cantigas medievais, sobre Martín Codas, sobre a lingua mozárabe, sobre como se debían cantar a lírica medieval, as cantigas, etc., ten o mellor
50, 60, 70 escritos distintos sobre ese tema, non? Entonces, se falaba de que se Santarices a chegar a gravar as cantigas de Martín Codas ou non, había xente que dixera que estuvera en o estudio de Columbia nestas grabacións e que si que gravara, esas grabacións polo menos non se coñecen, non chegaron ao público, e gracias a Faustino Santarices Muniz, Faustino Fillo, que no ano 76 participou no programa de la banda del Benetón, que antes falaba Félix de Ismael, tiene un programa de televisión na televisión española, e lo invitaron a falar a Zanfoni de Santarices, e entonces ese programa ele tiña grabado unhas cintas na casa e fai varias interpretacións de músicas que ele aprendera do seu pai. Faustino Santarices Fillo non chegou a tocar a gaita, nunca aprendeu, decía que en Madrid a gaita, pois que para estar, ou para estar cando estaba de universitario tocando a gaita no piso, pois que era moi bastante ruidoso, pero que a zanfona que sí, que gustaba, e non aprendeu solfexo tampouco, pero tocaba un pouco as cantigas que tocaba o seu pai. E entonces unha das cantigas que tocou nese programa é precisamente unha cantiga de Martín Codas, que creo que era a número 3, que a podemos escoitar, debe ser o tope número 5, se das para adiante, por favor. Aprendimos unhas cantidades máis inéditas a través del, pois, desas que el oía o seu pai. É interesante destacalo porque as cantigas do Pedro Vindel fixo unha publicación das cantigas de Martín Codas, descubriu en 1914, 1915 publicou, e xa no 18 xa andaba Santarices tocando as cantigas de Martín Codas, que xente foi un dos primeiros músicos galegos e que ademais con un instrumento, digamos, apropiado ao xeito para interpretar esas cantigas, pois as interpretou en público, non? Esas outras como o romance de Doña Silvana, por exemplo. E con isto nada máis queremos decir que queda moita cousa pendiente que investigar, que cada pouquinho se van atopando cousas novas e reivindicar novamente a Santarices como un referente para a música.